cada vez ten máis sona e por algo será. É moi fácil poder xogar e divertirse o primeiro día, entón nace a popularización eu creo que nace por aí. Falamos do pickleball, un deporte que naceu nos Estados Unidos e que chegou a Europa hai cousa de 5 anos. Na nosa contorna gaña cada vez máis forza. Nos aquí no noso club, era un club só de tenis, como o tenis absorbeu na federación o pickleball, pois nós tamén incluímos este deporte dentro da oferta que ten o club. Neste club de Raxón, no Concello de Poio, o pickleball está moi de moda. Quedamos cun grupo de xogadores que nos contan que este é un deporte ao alcance de todo o mundo. Dixen, eu vou a probar. Ao tenis non me atrevía, porque nunca fixera deporte e tal. Empecé a probar e gustoume tanto que dixen, isto podo. E había deixado de fumar e tiña que facer algo de deporte, o necesitaba. Cando probei, o que ten de simple teno tamén de super divertido, é moi divertido. Ao contrario que co tenis, que é un deporte moi frustrante, porque lento aprendizaxe, cando xogas, hai veces que tes un día malo e podes salir de moi mal humor da pista e non facer o que ti queres. Con este deporte, co pickleball, sempre vas a pasalo ben. Cunha dinámica moi áxil e unhas regras doadas, mesmo os máis fieis ao tenis acaban enganchándose. Cuando comprobé el juego, de primera mano, como jugador de tenis que soy, me pareció muy diferente y como que no me gustó mucho. Pero necesité 2 sesiones para enamorarme de un deporte que desde hace 4 años lo conozco moi a fondo. Francisco tamén é directivo deste club de Raxó, onde están a traballar na procura de novos seareiros. Hemos hecho muchísimas puertas abiertas para que tanto la gente, sobre todo del Concello de Poio, conozca este deporte, como alumnos, por ejemplo, del Colegio Juan 23 con discapacidad física y que tardaron pues 1 hora en empezar a golpear, a pasar bolas, que es lo importante, ¿no? Un neno de 6, 7 anos pode practicalo perfectamente, persoas maiores porque non require non ten unha exigencia física moi grande, normalmente se xoga en parellas, aunque hai xogo individual. No club ofertan varias ligas ao longo de todo o ano, pero agora foron un paso máis alá. Xunto con outras entidades crearon a primeira Liga Atlántica de Pickleball, que non entende de fronteiras entre Galicia e Portugal. Creamos o que se chama a primeira Liga Atlántica de Pickleball, na que hai diferentes clubes de Galicia e o norte de Portugal, clubes ata máis ou menos Porto, ata onde chegamos. Somos 9 clubs que estamos participando nesa competición. A Liga Atlántica xa fixo parada na Coruña, Santiago e Camiña. Este sábado, Raxó será a entidade anfitrioa cunha intensa xornada na seca a partir das 10 da mañá. Normalmente son 9 equipos, os equipos traen entre 8 e 12 xogadores, máis ou menos as xornadas. Se compite contra todos, cada equipo ten 8 enfrentamentos, todos contra todos, e se fai un partido de dobres masculino, dobres feminino e dobres mixto. Agárdase a participación de case 100 de xogadores. Está entre 80 e 100 participantes deportistas que están en pista ao longo da xornada. Coa competición do sábado aínda por diante, aquí en Raxó teñen a vista posta xa no seguinte gran evento, o terceiro Open Concello de Poio de Pickleball, que van a organizar en xuño. Nel participarán equipos galegos e de outros puntos de todo o mundo, como por exemplo o ano pasado, chegados de Portugal, os Estados Unidos ou Suráfrica.